Botellas de plástico, CDs pendurados de estacas, cintas magnéticas ou metralletas a pilas, luzadas, estralos e ruidos. Todo vale para espantar os paxaros. Hai quen recorre ás bruxas con tal de protexer os cultivos. Pero os espantallos de palla, sombreiro e roupa bella están desaparecendo en silencio da paisaxe rural de Galicia. E non será por falta de paxaros, senón que os espantallos perderon a súa reputación. Os labregos prefiren métodos modernos e máis expeditivos para escorrentar os intrusos. No medio da leira ou colgado da pola dunha cerdeira, o espantallo daba unha nota de cor e fantasía aos campos de Galicia. Eran tan inútiles como decorativos. Pero corren malos tempos para estas figuras de palla. Para recuperar esta tradición, o Concello de Covelo e a Asociación Cultural A Cañada da Arte organizaron o primeiro certame de espantallos artísticos. A idea deste concurso era atraer visitantes á zona e de paso recuperar unha tradición esquecida pola despoboación e o abandono do rural. A iniciativa foi todo un éxito. Nunca se viron tantos espantallos polos campos de Covelo como este mes de maio. A partir de que empezaron a chegar as primeiras construcións, as primeiras figuras, pois a xente animouse, non? Ao velos colocados nas hortas dos veciños. E a verdade é que chegamos pois do orden de uns 70 ou 80 espantallos. De futbolista, de carteirista, de hippie reciclado ou de menina de Velázquez. As xentes de Covelo puxeron nestas figuras todo o seu sentido do humor. Hai verdadeiras obras de arte. No certame participaron veciños das parroquias de Ermida, de Prado, de Paraños, de Foce, pero tamén artistas locais e os donos dos bares e das casas de turismo rural. Esto se llama Arte Espantallo, es un ensayo que se haga todos los años y que haya un concurso fotográfico en torno a esto y que la gente venga a conocernos, que van a estar expuestos durante todo el mes de mayo. A maioría dos espantallos colocáronse nas hortas ou preto das árbores froiteiras. Algúnas figuras aparecen a carón dos cruceiros, das igrexas ou naquelas paraxes con interese artístico ou paisaxístico. E é que máis que para espantar, foron deseñados para adornar. Pero como di o refrán, o espantallo só 2 días engana o paxaro.